Que tal, saudos? O saneamento da ría de Pontevedra, eixo central da xuntanza de mañá entre o goberno local e o galego. Ampliamos de contado, isto é Pontevedra ás 10. Comezamos. O Concello e a Xunta reuniránse mañá para tratar o saneamento da ría. Así anunciou hoxe a edil responsable do ciclo da auga tras recibir unha invitación da Administración Autonómica que non fixo moita graza no goberno municipal. Carme da Silva criticou que a Xunta non remitise unha orde do día nin tan sequera documentación previa deste encontro. Ademais, a concelleira nacionalista asegurou que asistirá a esta reunión por cortesía, pero que seguirá amosando a súa oposición á ampliación da depuradora dos Praceres. Eu agardo que esta convocatoria non sexa unha vez máis, porque xa levamos moitas, unha rolda de prensa electoral da Xunta na que nos convoca ali para anunciarnos algunha cuestión electoral ao respecto do saneamento da ría. Espero que xa que non se nos remitiu con esta convocatoria a documentación do plan de saneamento da ría, que se nos faga entrega dela ali. Non se pode facer unha valoración dun proxecto que se descoñece e, desde logo, non hai ningún dato técnico que xustifique a ampliación da EDAR, porque a EDAR está calculada para 200.000 habitantes equivalentes. 200.000 habitantes son moitos máis habitantes equivalentes, son moitos máis que os que neste momento dá servicio a actual EDAR, polo tanto é máis que suficiente a capacidade da EDAR para atender as necesidades presentes e futuras da poboación dos concellos que van a EDAR, que son Pontevedra, Pollo, Marín, un pouquiño de Vilaboa e un pouquiño de Ponte Caldelas do Polígono. Los humanos solo utilizamos el 10% de nuestra capacidad cerebral. ¿Sabías que tras el estudio olvidamos más cosas las primeras 24 horas que los siguientes 30 días? ¿Te han explicado cómo funciona tu cerebro? ¿Sabías que reduciendo un poco la frecuencia en que trabaja se duplica tu capacidad de memorización? ¿Qué harías si pudieses memorizar el doble de rápido? Decide tu éxito. Estudiar es fácil. Nosotros te enseñamos. Instituto de Neurociencia y Alto Rendimiento. Reserva tu plaza. A delegación chinesa que percorreu nos últimos días a provincia de Pontevedra para saber máis sobre o plan Revitaliza chegouse tamén ata o centro do Carlos Oroza. Ali tiveron a oportunidade de coñecer de primeira man o seu funcionamento circular, dende os residuos orgánicos da cociña e do restaurante ata o compós e os diferentes produtos da horta ecolóxica. Nesta visita, unha das representantes chinesas quixo destacar o importante que é que unha administración como a Deputación de Pontevedra puxese en marcha o plan Revitaliza. Ademais, esta delegación tamén puxo en valor o traballo de todo o persoal que se encarga dos centros de compostaxe comunitarios e individuais. Este modelo de recollida de lixo será adaptado próximamente ao contexto e a poboación deste país asiático. O obxectivo desta visita á provincia de Pontevedra era buscar alternativas ambientais que despois puidesen ser trasladadas á China, un obxectivo máis que conseguido, xa que, tal e como anunciou a directora científica da Universidade de Nanjing, neste país xa iniciaron un programa de investigación sobre compostaxe. A Asociación Vítimas do Paro en defensa dunha nova bioeconomía para unha vida digna denuncia a falta de apoios en políticas laborais para as persoas desempregadas maiores de 52 anos. Tras realizar unha marcha dende Vigo ata Santiago de Compostela, o representante deste colectivo explicou esta mañá en Pontevedra a situación grave que están a vivir os parados sénior da provincia. O portavoz da Asociación Vítimas do Paro en defensa dunha nova bioeconomía para unha vida digna compareceu esta mañá en rolda de prensa para denunciar a situación de marxinación das persoas desempregadas maiores de 52 anos, así como a falta de apoio por parte das institucións ao emprendemento sénior. Son gente que, que incluso si quiere comprar unas gafas o ir al dentista lo tiene muy mal, es decir, tiene que hacer esperas y esperas ahorrando dinero para eso. Tiene que hacer largas esperas en los hospitales cuando tienen que ser atendidos. Sus hijos no pueden ir a la universidad porque no tenemos dinero para pagar a nuestros hijos, aunque saquen muy buenas notas realmente en su formación académica. Llega a veces que la situación es que las personas se quedan inmovilizadas en casa. A Asociación Vítimas do Paro realizou no mes de xuño unha marcha dende Vigo a Santiago para tratar de reunirse co presidente da Xunta de Galicia. Ante a falta de apoio en políticas laborais e a falta de resposta da Administración Autonómica, os representantes deste colectivo decidiron dirixirse directamente ao Parlamento Europeo. Estamos pendientes ahora en este momento, han elevado el documento
a la presidencia de la Comisión de Trabajo y Asuntos Sociales e a la presidenta de la Comisión Europea. Este colectivo pretende tamén achegar as súas propostas á Deputación de Pontevedra. Sen embargo, tras meses pedindo unha reunión coa institución provincial, aínda non recibiron ningunha resposta. Esa propuesta consiste en lo siguiente, es 4 agentes con una formación distinta, una formación muy elevada en las distintas áreas de la bioeconomía, otra persona que lleve los temas económicos financieros, que lo que va a hacer es analizar la parte económica financiera de proyectos, un asistente técnico y una persona que domine inglés, español y gallego y que esté acostumbrada a tema de proyectos europeos. Eso es el capital humano que integra eso y el objetivo es promover la nueva bioeconomía, llegar a los nuevos bioeconomistas, que los hay en Pontevedra y conocemos bioeconomistas, para poner en marcha los nuevos proyectos en la nueva bioeconomía en el siglo XXI. Con esta proposta crearías un modelo para desenvolver a bioeconomía sostible na provincia de Pontevedra e apoiar así a creación de pequenas empresas. Esta tarde foi soterrada na súa parroquia natal en Vilalonga a nai do alcalde de Pontevedra, Delfina Lores. A muller de 93 anos falecía onte despois de pasar 10 días hospitalizada tras sufrir complicacións no seu estado de saúde. O velorio celebrouse no tanatorio Gondar de Vilalonga en Sanxenxo co posterior funeral na igrexa de San Pedro. Dende Canal Rías Baixas queremos transmitir o noso pésame a Miguel Anxo Fernández Lores e a toda a súa familia. O Concello de Pontevedra presentou esta mañá 2 novas iniciativas enmarcadas dentro do programa da programación do Salón do Libro. A primeira, unha escola de lectura para familias curiosas. A segunda, merendas literarias nas que o humor será o nexo de unión entre os máis pequenos e os máis maiores. Aínda quedan uns meses para que se celebre a 21ª edición do Salón do Libro Infantil e Juvenil. Por iso, para que a espera non se faga moi longa, o Concello de Pontevedra presentou esta mañá 2 iniciativas enmarcadas neste evento. A primeira, unha escola de lecturas para familias curiosas. O obxectivo desta actividade é ensinar aos pais e nais que tipo de libros poden gustar aos seus fillos. Eu penso que é preciso ter unha escola destas características en Pontevedra, porque vai asesorar sobre todo as nais e pais que teñen o seu fillo pequeno e non saben que lecturas son as máis aceitadas, que é o que hai no mercado, as últimas novidades, pero tamén incluso para os avós, que moitos deles están a cargo hoxe en día dos nenos. Pois para eles a escola tamén é fundamental, porque seguramente si coñecen ao millón un montón de lecturas, pero ao mellor non coñecen as actuais, que están no mercado actualmente. A segunda iniciativa do Goberno Municipal neste eido basease nunhas merendas literarias. Nelas unirase aos escolares da cidade coas persoas maiores da residencia de Campolongo. A intención é que xuntos compartan o lema desta edición do Salón do Libro, o humor. Queremos que os avós vexan xente, que a xente vexan os avós. Os avós están aquí, e non só os que poden axudar nas familias, senón os que temos que coidarnos. Entonces, é maravilloso a interacción con todo tipo de xeneracións, que podan vir nenos, que poda vir que veñan xóvenes e adolescentes, será fantástico, iso vai a ser toda unha experiencia. Esta actividade aínda non ten data de inicio, pero a Escola de Lecturas para Familias porase xa en marcha o vindeiro 28 de outubro. En total serán 7 sesións nas que participarán especialistas como Eva Mejuto ou Luz Gallego. Todas elas desenvolveranse no Pazo da Cultura. E Pontevedra volverá a converterse na vindeira fin de semana na sede do Triatlón Nacional. Será grazas á celebración do Pro Tour, un evento no que haberá carreiras curtas e explosivas e no que participarán a elite deste deporte. Entre eles, Javi Gómez Noña, Mario Mola, Iván Raña, Ainhoa Murúa ou Saleta Castro. Volve o triatlón a Pontevedra e o fai coa celebración da primeira edición do Pro Tour. Un evento que se celebrará os días 12 e 13 de outubro e no que estarán os mellores deportistas de todo o país. Deste xeito, unha vez máis, a cidade volverá a demostrar a súa gran capacidade para acoller eventos deportivos de alto nivel. Esta es nuestra casa. Con Pontevedra hemos organizado los mayores, creo que es la ciudad de España donde más eventos de todo tipo y de todos los formatos y de todos los títulos en juego hemos organizado. Y esto solo es posible en ciudades que tengan una transversalidad y una implicación como lo tiene Pontevedra.
Os organizadores do Pro Tour queren que esta proba sexa un espectáculo visual. Por iso no evento desenvolveránse carreiras curtas, explosivas e nas que o público non se teña que mover demasiado. Ademais, nesta competición participarán os mellores 80 triatletas do noso país. Se nos ha ido de las manos en modo positivo, no en modo negativo. Se nos ha ido de las manos, ¿por qué? Porque nunca piensas que vas a tener a los mejores triatletas. Piensas que puedes tener a uno o a dos, pero que tengamos confirmados y que vayan a participar a Javi Gómez Noya, a Mario Mola, a Fernando Alarza o a Iván Raña en la competición masculina, o a Ana Godoy, Sara Pérez Sala, entre otras en la competición femenina, es que poco más hay que decir. Creo que todos hemos hecho los deberes, las instituciones y las federaciones, en pro de tener a los mejores deportistas, y que por primera vez en la historia los 3 campeones del mundo que ha tenido este país estén compitiendo juntos en una prueba de este nivel, yo creo que poco más se puede decir. O Pro Tour celebrarase ao longo de 2 jornadas. Na do sábado desenvolverase o Campeonato de España contra reloxo individual pola mañá e as quendas clasificatorias pola tarde. Consiste en hacer 2 triatlones super sprint de manera consecutiva. Nadamos 250 metros, hacemos ciclismo 7 kilómetros y terminamos corriendo a pie 1,6, volvemos a nadar, volvemos a andar en bici, volvemos a correr. Con la particularidad que los 5 últimos en cada segmento son eliminados. Y al final, esa última carrera a pie la van a correr 15. Con lo cual, los últimos 5 en la primera natación quedan eliminados, los últimos 5 en el ciclismo quedan eliminados, y así sucesivamente. De manera que quedan 15 en la final y se otorga una puntuación global a los 40 en función del orden como acaban en esa jornada, tanto en la carrera masculina como en la carrera femenina. Na xornada do domingo disputaránse as semifinais e finais, e aínda que o Pro Tour contará coas grandes estrelas deste deporte, o gran ausente será Pablo da Pena. Se habló con él, pero él tiene ahora, lógicamente, está muy focalizado en larga distancia, y para un deportista de larga distancia pasar a distancia super sprint es un cambio totalmente radical. Y aunque solo lo hagas por hobby, no es fácil como adaptarte, ¿no? Y eso se entiende también, se entiende, porque Pablo no está compitiendo en los campeonatos de España. Yo entiendo que ahora mismo tiene una proyección en larga y tiene que aprovechar ese momento, como es lógico. Os que sí estarán serán Javi Gómez Noya, Iván Raña, Ainhoa Murúa ou Saleta Castro. Unha nova cita deportiva coa que Pontevedra volverá a converterse na sede do triatlón internacional. E o Concello de Poio abrirá este domingo a tempada galega de ciclocross. Farao coa celebración da terceira edición do ciclocross Poio Móvese, unha proba na que participarán case 400 deportistas e que se levará a cabo na zona da Seca. Este domingo vai ser quizás un pouco máis especial, xa que é a terceira edición do ciclocross, máis que nada porque as vistas do Campeonato de España de ciclocross que vai en Pontevedra, para nos abrir a temporada é bastante importante, xa que vai dar un pasiño adiante ou un punto de inflexión entre o comezo da temporada e o Campeonato de España. A terceira edición do ciclocross Poio Móvese bate este ano o récord de participación con case 400 deportistas inscritos. A proba desenvolverase, como nos anos anteriores, na contorna da Seca e da Reiboa. En canto ao percorrido, serán 3 kilómetros nos que haberá asfalto, céspede e pistas de terra. O horario será dende as 9:30 da mañá, coa carreira de promoción ata as 2 da tarde coa entrega de premios. Un inicio de tempada que volve situar o Concello de Poio como un referente neste deporte. Chegamos así ao remate deste Pontevedras desde hoxe. A actualidade continúa en canalriasbaixas.com e tamén nas nosas redes sociais. De Contado o Tempo e despois Orixe e Calidade con Alba García pola nosa banda. Nada máis, adeus.